El presidente de los Populares Ourensanos se presentaba esta mañana con un nuevo documento oficial, esta vez emitido por la Junta Electoral en el que se confirma que fue el Partido Socialista el responsable de la contratación de la valla electoral denunciada por el Partido Popular hace unos días. Manuel Baltar no duda en acusar a Rodríguez Villarino de traición. acreditar de novo, mediante un documento oficial, como fixemos co documento que nos suministrou a su delegación do goberno, que este é a súa forma de facer política, hoxe que todos levamos máscara, queda de novo desenmascarado. Queda de novo o P dos seus militantes, dos seus compañeros cargos, dese de Partido Socialista que presume de 140 anos de honradez, e isto nin é honradez, nin é socialismo. Isto é ser un miserable, ser un vil representante indigno dos ourensans en calquer territorio do que estemos falando. Isto non o fai nadie en toda España, nin Bildu en Euskadi. Este tipo de vallas e de forma anónima. Esta mañana, os populares presentaban ante a Junta Electoral un escrito ya que consideran que se ha cometido un delito electoral e exigen que sea castigado. Nos presentamos denuncia cando vimos a valla pedindo a identificación da persona ou grupo político que contratou esta valla. Oxe, bueno, onte as 19 e 12 minutos nos comunican que quen contratou é o PSDG PSOE. Entón, nos agora, diante da xunta electoral, sin descartar outro tipo de accións xudiciais, eh, penais, por suposto, vamos a reclamar a contundencia que a lei establece para os casos de delito electoral relacionados coa propaganda, especialmente coa que se fai de forma anónima, que neste caso quedou desenmascarada porque non é anónima. Foi o PSDG PSOE PSOE en Ourense que dirixe Rodríguez Villarino.